Os tres grupos da oposición solicitantes do pleno extraordinario, Partido Socialista, Marea e Bloque Nacionalista Galego, afeáronlle ao alcalde a tardanza na convocatoria da sesión, esgotando, segundo eles, os prazos para a presentación do recurso de alzada en contra da resolución de Augas de Galicia, como tamén o feito de que o argumentario exposto coincidise en boa medida coa presentado pola propia confraría. No pleno aprobouse, entre outros acordos, instar a Xunta a que recoñeza a nulidade da autorización de vertido, a solicitude de suspensión cautelar da dita resolución e que, no caso de ser desestimada, se vai ao contencioso administrativo. Ante esta posibilidade, os tres grupos decidiron presentar unha emenda á proposta para que o Concello contratase un equipo xurídico propio na defensa dos intereses do municipio, o poñerse en serio risco un dos seus principais motores económicos, como é a ría. Neste sentido, os voceiros dos tres grupos criticaron a actitude do rexedor por defender os intereses do Partido Popular por riba dos da propia veciñanza. Non vote unha cousa se logo vai a defender a contraria. E volve a facelo. Volve a falar de que a Xunta está obrigada por un procedimento reglado. Volve a falar de que hai décadas de explotación. Dende a Marea, Cidade de Noia, vamos a decir que non absolutamente o vertido de aguas contaminadas da mina de Sanfins. E vamos tamén a colaborar co resto de grupos e tamén con vostedes se quere sumar, señor alcalde, porque ainda non o vi en ninguna reunión, foi convidado a lidería, non quixo participar, non se implicou absolutamente nada desde os últimos 7 anos. A única maniobra que fixo foi fai 7 días, e iso hai que ter moi claro, que Noia non ten un recurso de alzada propio por culpa de vostede. Sabemos que vai a votar a favor, pero esperamos que faga algo máis que levantar a man, que descruce esos brazos e que se poña dunha vez por todas a loitar con todos estos veciños que necesitan que de verdad un alcalde se involucre, se preocupe e non solamente faga seguidismo do seu partido. Nunha argumentación semellante se posicionou o socio de goberno dos populares. Dende Noieses independentes agrupados criticouse a postura da Xunta neste asunto. Cal é a administración que nos ten que proteger ante un vertido? É que algúns de vos, que nas vosas casas, non tedes nin siquiera saneamento ou tedes un pozo negro e vertedes non está calquera pasándonos unha receta. A que a vos sí, pero posiblemente unha empresa deste tamaño, ao que non lle ten medo, pois posiblemente non lle pase nada. O alcalde Santiago Freire aludiu ao interese de algunha formación en querer aproveitar este asunto para sacar un rédito electoral, coa vista posta xa nas vindeiras eleccións municipais de maio, asegurando que sempre velou e velará polos intereses dos veciños do municipio. Eu que quero transmitirle ao sector o apoio total á hora de defender eses intereses. Ninguén dos integrantes desta corporación, estou seguro, desexa nada negativo nin para os mariscadores, nin para as mariscadoras de Noia, nin para o tecido social, nin para o comercio, nin para ninguna outra actividade. E somos perfectamente conscientes da importancia que ten este sector na localidade. Moitos dos que non puideron entrar no salón de plenos, totalmente ateigado para a ocasión, concentráronse ás portas da Casa Consistorial, mostrando con pancartas a súa oposición á autorización de vertidos das minas de Sanfins por parte da Xunta. No pleno vivíronse tamén momentos de tensión, con algunha que outra chamada de atención do alcalde ao público presente, para que se comportara e non interrompir o correcto desenvolvemento da sesión. Pois, fagan o favor, respeten as intervencións. Ao final, unha vez rematada a votación do acordo, o rexedor abriu unha rolda de intervencións, momento que aproveitaron algúns para mostrar o seu enérxico rexeitamento á reapertura da mina, ante o grave risco que isto conlevaría. Eu quero acabar jubilándome na ría de Noia. Quero que o meu fillo siga traballando na ría de Noia, que leva 40 anos como mariñeiro, que aprendeu de seus abuelos. E o que queremos, volvo a repetir, me dá exactamente igual do partido que usted sea, e que se pase cada xunta. Sempre, cando sea, para que usted luche polos nosos direitos. Nós non queremos nin que nos apoien, nin que nos secunden, que vayan da man de nós. O que queremos é que teñan iniciativa, que vayan por diante, e entón nós sí que os apoyamos. Porque non é un problema só do marisqueo, é un problema de toda a ciudadanía. O marisqueo non
hai hostelería, non hai xente que compre electrodomésticos, non hai xente que vai á universidade, non hai xente que faga casas. Non é que veñan detrás nós, a que nos apoien ou que veñan con nós, é que nós temos que apoiaros a vos, pero para iso tedes que ter iniciativas. E hasta ahora, en todos estes anos, non vi ninguna, por parte do goberno que está aí. Así que, por favor, teñan iniciativa, e despois conten con nós. Non esperan que nós levemos primeiro a voz cantante. Fágalo vos. Póñase do noso lado e de frente. En total, como ben digo, quedan 3 meses. Pois demostre de verdade a vostede que sabe poñerlle cara e que non nos la xogue como cando foi da lei da acuicultura, que todos lle damos a espalda no pabellón e non tiñamos que facer o mesmo nas próximas. É dicir, póñase do noso lado, dé a cara ante que na tiña que dar, e así como vai demanda a conselleira, tírelle tamén do ombro para dicirlle que isto non pode ser.